día da baixada da corda da que está pendurado. Ata sempre, Cabo Lobo. A Revista das Letras Galegas ten a honra de presentarlles hoxe a actuación estelar de Castelao. Gracias, moitísimas gracias. Este chiste que vou contar vai sobre o carácter individualista, cero e valente que temos todos os galegos. Señora, ese non era o chiste. Vai un galego ao dentista e dille: doutor, doeme moitísimo a moa. O dentista respóndelle: abra a boca. O galego dille: non, é que me dá moito medo. O dentista dille: pois tome, beba esta botella de aguardente e xa verá como lle pasa o medo. O galego bebe a botella de aguardente e colle unha trompa de carallo. O dentista dille: séntese máis valente agora. O galego respóndelle: por suposto, a ver se ten collóns agora para tocarme a boca. A sanidade pública, aguardente. Que país. Atención todo o mundo, este é un secuestro aéreo. Eso! Fago o que lles mandamos, se non fago explotar o avión. Non hai ninguna broma, Así que se fan o que dicimos non ten por que pasar nada, veña. Levanten as manos para telos vigilados mellor, veña. Eso! Fago o que lles mandamos, se non mando todo isto a tomar polo cu. Sí. Que diga? Que mando todo isto a tomar polo cu. Non. Así non é. Así non é, macho. Quería secuestrar o avión e eu axudeiche. Mira que me parecía mal, pero axudeiche. Pero sentacos, home, por favor. A ti non che deron unha educación, unha catequese. Así non se fan as cousas, home, por favor. Era para dar un pouco máis de medo. Home, non, que medo nin que medo. Eso son excusas. Pero... Ben, home, non me fodas, tío. Ves, xa estás outra vez. É que non podes. Mira, eu non volvo secuestrar nada contigo, tío. Faz o que queiras, pero non contes comigo, Bueno, xa estamos ti e a túa educación. Pois sabes que te digo? Que eu xa non secuestro nada. Non, vamos dicir que me decir os dous tomar polo cu, porque todos tocarán estar coas manos levantadas. Outro máis, Pero que pasa? Que xa non queda xente educada neste mundo, home. Pero por favor, home. É que onde van os vos costumes? Estánse perdendo unha facilidade que eu non entendo, A vostede que mira? Un respeto, por favor, un respeto e mire para outro lado. Gracias. Ai, Galicia! Boa, Betty, eu isto da liberación animal non entendo moito, Costolle, que tes principios, neno, dasme noxo. Prometemos defender os animais e eu vou cumplir a miña promesa. Xa, pero é que a min os piollos pícame moito. Costolle, pois non podemos botarlle nada para matalos, controlas? E deixa de rescate tan forte, animal, que ainda vais matar algún. Xa, pero... é que pica moito, Betty. Costolle, temos que cumprir coa nosa promesa. Xa, pero que eu non prometí nada. Sí, pero eu vou facer o posible porque non te rendas. Xa, mira, Betty, eu xa non aguanto máis, vou botar algo. Que non, Costolla! Que? Mira, inda que me doa, vou ter que facer algo para que esquezas ese picor. Que? Pois moitas gracias, Betty. Boa, Betty. Xa non teño nada de picor, A dor tapa toda a picor. É que creo que me rompiches un dente. E dúas costelas. E que tal están os piollos, Costolla? Creo que ben. Iso é o principal, nen. Veña, grava, nen. Va, 5 e acción. O Frente de Liberación Animal vai seguir co seu cometido e vai liberar a este ser vivo da súa indigna prisión. Boa, paxariño, boa. Guai, Betty. Perfecto, Betty. Veña, va, grava ti. Está. Veña, va. O Frente de Liberación Animal vai a liberar este pobre peixiño. Que teñas unha boa viaxe, amigo. Está guai, está guai. Sí.
Costolla, neno! ¿Qué? Ni se te ocurre molestar al animaliño ese. Xa, pero... Mira, se cadra... Só se cadra. Eu non quero quedar de brando un pouco comprometido cos animais. Pero ti non crees que ceibar feras dun circo non está ben? Costolla! ¿Qué? Mi má, neno, ti estás lilo, Trátase da liberación animal, Costolla. Pero sei un animaliño de nada, neno. Mira que riquiño, mira que riquiño. Xa, Non pero... Fua, eu pa min que este animaliño de fame, Pero que dis, Costolla? O único que quere xogar, Costolla, está xogando. Costolla, non o molestes, neno? Non o estreses. Costolla, que non ves que quere xogar. Ai, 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 ai. Ah! Ai. Ele Costolla, neno! Non o estreses, non ves que quere xogar, Costolla. Mi má, como sangras, Costolla. Eu xa me cansei da liberación animal, neno. Ei, pizzi cabrón, estou deseando ver morto o teu galo. O meu galo está adestrado para matar. Ai, veña, é o mesmo que vai destrozar o teu. O meu campeón non ten rival, non vai destar nin as plumas dese aprendiz de galo de pelecha que ten. ¿Qué? ¿Pero qué dices, pinche cabrón, güey? Pero si... Mira, estoy deseando ver cómo tu galo queda destrozado. Es como ves toda tu sangre por ahí. Ai, fillo de la gran chingada. Comecemos a... Veña, Quero ver a comecemos. sangue do teu galo espallado por todos lados. ¿Pero qué dices? Esto será con Teo. Venga, comencemos entonces. Oye, güey, hazme un bico. Agora estamos o que estamos. Venga, güey, pero si eso se peleará luego. Venga, dame un bico. Ai, ok, güey. Venga, güey. Os habitantes da casa seguen día a día coas súas duras ocupacións. A vida non era doada naqueles tempos remotos. Bueno, manda carallo. Mira que non poder matar o corpo na casa, Había que levarnos aos matadoiros, pero por favor, o que atraso é ese? Que atraso? Atrás é máis unha vergüenza, home. Quen me dará a min volver á miña época do 2007, Sí. É que non se xa correr a darlle 4 paus ao can, Sacábanche na televisión e arruinabanche a vida. Nada, eso é o pior. Tiña unha maldad, anda que non eran crueles nesa época. Maldad. Mal sabrás, tío, que é maldad. O peor de todo era ter que aguantar isto todas as noites, Que non había nin cocoguayas, nin whiskerías, nin esa evolución toda do ser humano, non sabes? Bueno, e as vacas? As vacas non as tiñan en granxas, non? Tiran nas casas, debaixo das casas ali, nas cortes, meus fillos. Ai, mi madre, cando as sacaban a comer, iban pa unha leira que se a vaca viraba, xa pisaba a leira do veciño, mira que mira. Eso non é vida nin a nada, hombre, xa é unha miseria todo. Xa escoitaron? A vida era dura naquela Galicia. As comodidades apenas existían no noso país. Non perdan mañá outra entrega de A Casa de 2006. Bueno, xa está. Mira, vou matar o gato, que hoxe hai que cear bien, Bueno, se matar, mata los gato, mato. Pero bótelle perexil para que non nos cheire, que eso non cheira. Ai, cheira, pero ti ven que chupa los dedos, lambona. De seguido, un sketch clásico. Oxe, os tiranos mortos en salsa rosa. Xa o que che dixo Stalin, que todo o mundo sabe que ti non eres trigo limpio. Quen foi falar, home? Quen foi falar? Precisamente ti, un tipo que non ten credibilidade ninguna. Home, que... Deixa que che digo, Gil. E che digo agora para que o saiba todo o mundo. E o digo aquí en público. Ti és un trapalleiro. Un trapalleiro? Un trapalleiro. Mira, miña nai a mí aprendeu dúas cousas, a non ser trapalleiro nin ser mentireiro e a ser moi limpio, Aí che queda eso. Bueno, onde vas, rapaz, que séntate aí tranquilo. Mira, sodes os dous un par de mamalóns, un par de mamalóns. A xente xa está farta de vos, home. A xente xa non lle interesan as vosas caralladas, verdade, Polpa? Pois non sei, eu a verdade é que non sei, Mila, non sei. Non sei. Tío, quizás é unha falta de levalas, home. Sempre que as túas frases feitas... Mira, a culpa xa é miña. Eu xa non sei que pinto aquí neste programa de cotilleo. Eu teño moito máis estilo e cultura que vos. Bueno, mire... E ti séntate aí, telecábico, Escoita unha cousa. Aquí tampouco veñas presumir diante de nós de que tes cultura, de que tes graduado. Eu non teño graduado, pero son o millor xenocidia da historia, Mira, cala a boca, que como che remando un ostión, mando os dentes a Coristán, Cállate, sin vergüenza, maleducado. Que non efecto aí, hostia. Está tan mareado. Dades vergonza os dous. Dades vergonza os dous, que non se vos pode levar a algo. Escutades, por favor, non soporto a violencia verbal. Non soporto a violencia verbal. Pero que dixo, home, se mataches a millóns de inocentes. Esa violencia sí, pero non soporto a violencia verbal. A verbal non soporto, por favor. Non discutades. Normal, eso non. Desde logo,
Desde logo, mirande como está o rapaz pola vosa culpa. Non a soporto. É que ti és un cabrón, Mussolini. Ti, Hitler, non tes corazón. O que me dixes que eu non tiña corazón? Eu non teño corazón! Ai, sí, ai, ah! Eu marcho tamén, ando que aquí non pinto nada, vou empezar a partir bocas que... Xa que... ya non dale. Vamos a ir a Pinochet a mandarlle uns chipiróns. Bueno, ben... Cala a boca, joder, cala a boca, xa. Hostia, que rayas a Cristo. Que? Pois vá. Imos os chipiróns. Non sei, a verdade é que non sei. Tens razón, eu tamén son máis de raxo. Veña, imos logo. Oh.